Pois esta exposición é unha recolección de fotos da zoa onde eu sou. Digo que sou daqui, aínda que realmente nacín en Vigo, pero como vivo aquí, son daqui. Recolle paisaxes desde todo o Valle Miñor, desde o Galiñeiro, desde o Monte Galiñeiro, hasta Vilachán do Monte. E son circuitos que eu fago camiñando en bicicleta, levo a cámara, e, bueno, penso que é un acercamento a xente que vive aquí que non conoce estes maravillosos pasaxes. A veces pregúntame a técnica con que está feita, bueno, creo que iso non ten demasiada importancia, simplemente se trata de recoller a belleza dos árboles, dos camiños, do eucalipto este que é casi emblemático. A xente me ha dicho que ha empezado a amar os eucaliptos despois de ver as miñas fotos, alegrome moito. E a exposición esta de aquí de Gondomar é unha asignatura pendente que tiña fai un par de anos co Centro de Estudios Miñoranos, pero por unhas cuestións da xenda, obras e tal, bueno, total que por fin aquí estamos con moitísima ilusión de facela. Creo que ha quedado moi ben e agradecer moitísimo a xente que aquí traballa, Antonio Soliño, a Fino, a Álvaro, porque por o traballo que fixeron de montaxe desinteresadamente con moita ilusión. E, bueno, espero que vos guste a exposición. Moitas gracias.